cole e paus levaron as 3. En aqueles tempos había xente rica e xente pobre, e miña nai, pois, non era das ricas. Cando foi da miña comunión, na casa das fillas da caridade, tiñan traxes para as nenas para facer a primeira comunión. Tiñas que probalo para ver se te servía, e logo tiñas que ir a onde tiñan a casa as fillas da caridade. Saíamos en fila, e logo facíamos a celebración na iglesia. E ao sair, nos lados do locais da capela de San Roque tomábamos chocolate e panecillos. Iba á escola aos locais que estaban ao lado da casa de Breogán e máis xunto á capela de San Roque. Tiñamos que levar uns uniformes que eran azul marino, un mandilón blanco e un lazo azul. E tiñamos que levar tamén un cuello que as ricas o levaban de plástico e as pobres levábamos un cuello almidonado que íbamos buscar a farmacia pedindo unha peseta de almidón. Os sábados tiñamos que ir todas as que tiñan calcetín rotos, os levaban para zurcir, que había como uns ovos de madeira ou unha bombilla. Máis tarde se construiría o colexio Nosa Señora do Carme. A fundadora do colexio foi Sor María del Pilar Desi de Angulo. Pertenecín á sección femenina, cando era da Falange. E unha chica que lle chaman Marujita Corbacho era a nosa profesora, a que nos ensinaba a bailar. E o director do canto era don Juan Sanchís. Tamén fun aprender a coser con María Costa. Despois, cando xa sabías coser, te mandaba ir pola noite e lle chamaban velar. Tiñas que estar ata 2 da mañá e facíamos café e todo era chistes, pero sen levantar cabeza. Todo o tempo dando en agulla e o día seguinte oíamos a repartir. E así levei un ano porque despois enfermou o meu pai e tiven que axudar a miña nai a buscar cama para os cerdos, ir ao río, no que lavábamos a roupa de toda a semana, pois antes non había lavadoras e a levábamos nun barreño ao monte, ás touzas, e a poñíamos ao clareo. Outro lugar é o que iba moitísima xente a lavar as mantas e as alfombras ao río era o da Gatiñeira. Cando rematou o colexio empecé a traballar ali aos 18 anos. O meu traballo no colexio foi moi bonito. Non tiven fillos, pero pasei toda a vida rodeada de nenos. Estaba de outubro ata xuño. Entraban ás 9. Chegaban, os poñemos na moqueta e rezábamos. Despois se sentaban e pintaban. Ángel santo, ángel querido, compañero de mi vida, tú que nunca me abandonas, ni de noche ni de día. Siendo yo niña inocente, mi madre me repetía: hija, tú tienes un ángel para hacerte compañía. En las horas de la noche me defiende del demonio y baja sobre mi cama con alas de plata y oro. Y baja sobre mi cama con alas de plata y oro. E despois, durante o verán, ocupábanse as clases coas fillas dos empregados da Telefónica de moitos sitios de España. Eu era a encargada de preparar as mesas, os desayunos,
comidas, merendas e ceas. As nenas se lles ensinaban a ordenar o dormitorio, facer a cama e pasarlle unha escoba. Cando viñan, traían o color da leite e despois iban moreniñas. No ano 1975 empecé a traballar na biblioteca por 2 horas, polo que ao principio alternaba co traballo na biblioteca co do colexio. Pasaron varios anos e tiven que elixir ou biblioteca ou colexio. Quedeime co traballo da biblioteca. Meu traballo era con préstamo de libros, facer carnés e preparar as etiquetas que se facían con unha plantilla e poñíanse no lomo dos libros. E, despois, colocalos nas estanterías. Gustábame moito, era o meu, tiña que escribir todo a man, pois non tiña ordenador. Entregaron o premio Meca á muller traballadora e ese mesmo ano foi cando me xubilei. Os compañeiros fixeronme unha comida en casa campaña, foi todo un honor para min. Déronme varios regalos e un diploma que mo fixo Xaquín, a plumilla, precioso. Emocioneime moito, teño todo guardadiño como a primeira hora. Levo toda a vida na Coral Polifónica San Martiño do Grove. Empecei moi xovenciña. Empezouse con Lolita Cabanelas e conmigo. Estábamos na igrexa e dixo don Xosé que podíamos buscar xente para empezar a formar a coral. A partir de aí empezamos a cantar e ao día de hoxe sigo 40 anos despois. Íbamos por Corrubedo, por Ribeira, Portugal. Despois de morrer don Xosé, quedou don Edmundo, que era o párroco do Grove, e non podía ir a moitos sitios porque era o que levaba a parroquia. Logo seguiu Carlos Otero e foi cando empezaron os estatutos. Tiñamos tesoreiro, director, presidenta. Empezamos a pertecer á xunta, pero despois deixou porque non poido seguir e veu dona Xosefa María Dorado Soto e fomos a Barcelona, a Madrid, a Asturias, a moitos sitios que xa nin recordo. A nosa directora, entre outros premios, gañou o premio a mellor directora das Rías Baixas. A través dos meus traballos coñecín a moitas persoas de moitos sitios de España. Ademais de todo isto, fixen punto, cosín, fun catequista, din clases de baile e, despois, a parte diso, tamén preparaba a igrexa para bodas, Navidad e Semana Santa. Cando enfermaron meus pais, tiven que deixar todo e adicarme a coidalos ata o final, pero fun feliz facendo. Nunca me gustou destacar. Eu fixen os traballos con moito gusto, incluso teño sacado tempo despois do horario. Eu son así.